Xolle. Pero, non, agora. O que lle preguntábamos era que esforzo iba a facer a Xunta de Galicia. Se ve que vostedes non van facer esforzo ningún. Dísenlle na intervención que son os profesionais os que están facendo o esforzo que vostedes non fan. Que xa se aplicaron un ERE, que xa se aplicaron un recorte do 25% do seu salario, que levan ademais todos estes anos coa incertidume que supón asinar anualmente un convenio. Polo tanto, non poden asegurar de un ano para outro si van poder manter os programas que están a desenrolar. Vostede acaba de relatar aquí a importancia do traballo que fai a asociación, co cual o que non é razoable é que vostedes continúen aplicando recortes ano tras ano a unha asociación que fai un traballo tan importante. En 2.987.000 euros de orzamento público da Consellería para esta asociación. A día de hoxe son só 141.169 euros, señora conselleira. Este ano vostedes aplican outro recorte dun 2%, un orzamento dunha asociación que xa está traballando, baixo o límite do orzamento que poden asumir para manter eses programas de intervención nunha sociedade como é a Ferrolá, tan castigada tamén polas súas propias políticas. As súas políticas, as da Xunta de Galicia, condean a fame a Ferrol, a destrucción da súa industria, a morte do naval, castíganos tamén cos servizos sociais. Vemos, fai pouco, debatimos aquí como está a situación da residencia de Caranza. Vannos tamén castigar reducindo os servizos en atención mental infanto-juvenil a esta cidade que está nesta situación, gracias tamén ás súas políticas. Aclare tamén aquí, debería aclararnos, se vostedes están a investir na área de Ferrol, o mesmo que noutras áreas sanitarias en canto a saúde mental infantoxuvenil. Non vai a ser que, como esta asociación é a que se fai cargo, resulte que o investimento vostedes están a aproveitar para practicar recortes que non fan noutras áreas. Debería vostede aclarar aquí cal é o problema que teñen con Ferrol e por que vostedes perpetúan uns recortes que o único que fan é cebarse nas persoas máis débiles. Gracias, señora Xolle.